Moito obrigado. É para mí un prazer estar aquí, ser apresentado pela Manuela Parreira da Silva, que de facto é unha das culpadas desta miña paixón, do meu interese pela cultura, pela literatura portuguesa. Ela disse que de facto ela foi a miña profesora há uns anos, uns anos son 20 anos, son 21 anos xa, en 92 fui alumno da profesora nun curso livre, un curso de verão dedicado a Fernando Pessoa, e aí comecei de facto esta miña investigación. Eu teño un texto para ler sobre a recesión de Almada e Negreiros en España, que é bastante extenso, e como penso que os textos depois vão ser publicados, digamos que vou prescindir da leitura tal e cual do texto e vou facer unha introdução a ese texto, vamos conversar sobre o conteúdo dese texto. Me salto. De todos os autores que facen parte do ámbito do primeiro modernismo ibérico, quer en España, quer en Portugal, Almada e Negreiros é, de facto, o autor, digamos, o escritor, o artista, o autor máis que ten unha vinculación máis estreita con o outro país ibérico. Moitos outros autores no leque temporal que poderíamos establecer entre 1890, que é o ano en que comeza o simbolismo en Portugal, coa publicación de O Aristos, de Eugenio de Castro, e 1935, que é o ano da morte de Fernando Pessoa, e quase o ano en que comeza a Guerra Civil en España, que, digamos, que se produce unha explosión deste percurso da modernidade na Península Ibérica. Nese amplo leque temporal, há numerosos ou há algúns autores, quer españoles, quer portugueses, que dialogan e conviven e partillan do seu interese pela cultura do outro país. Mas de todos eles, Almada e Negreiros foi o autor que ten unha actividade máis directa no outro país, porque foi aquele que viveu, que morou máis anos no outro país ibérico. Cando Almada e Negreiros comeza a ser unha figura pública, comeza a facer aparições en público a partir de 1911, en que publica un primeiro deseño nun jornal, a partir de 1913, en que faz a súa primeira exposición en Portugal. Neses anos, os grandes autores, os autores da literatura portuguesa máis coñecidos en España, non eran probablemente aqueles que hoxe pensaríamos superficialmente que poderían ser os grandes autores. Quer isto dizer que os grandes autores da literatura portuguesa en España en toda a primeira mitade do século XX, digamos que até os anos 50 pelo menos, non eran en absolutos modernistas, eran aínda escritores como Eugenio de Castro ou como Teixeira de Pascuais, que eran os dois poetas máis publicados, máis divulgados, máis admirados, cuxas obras gozaban dun prestigio maior non só entre os escritores, mas tamén entre os leitores españois. Entre todos estes autores, curiosamente, Eugenio de Castro é aquele que ten unha divulgación máis importante en España, un poeta hoxe, digamos que quasi esquecido na literatura nacional portuguesa, gozou desfrutou de un lugar de privilexio internacional e tamén dun lugar de privilexio internacional no contexto, no polisistema da literatura española. Eugenio de Castro foi un autor admirado pelos grandes escritores españois da altura, por exemplo, por Miguel de Unamuno, en primeiro lugar, que foi un dos grandes defensores da figura de Eugenio de Castro en España, mas non só por ele, que defendía, digamos, que unha liña da cultura e da literatura española moito vinculada àquilo que se chamou Geração de 98, non só foi defendido por ele, mas tamén pela outra liña en que se fundamentava o cruzamento da modernidade na poesía española da altura, que era a liña defendida pelo nicaragüense Rubén Darío, que na terminoloxía española chamamos o modernismo. Eugenio de Castro foi, portanto, moito divulgado en España. Teixeira de Pascuais foi moito divulgado en España, chegou a ter unha reivindicación na Cataluña de que a saudade e o saudosismo era un sentimento que era partillado pelos escritores cataláns da altura, que eles chamaban o aniorantismo, que era un sentimento moito parecido a esta saudade. Até houve un escritor do norte de España que escribía en castellano que reivindicou a posibilidade de o saudosismo ser un sentimento
común a todo o espazo ibérico, un escritor hoxe moito esquecido, Andrés González Blanco, e é tamén, por tanto, Pascuais un autor moito divulgado na Península na altura. Exactamente igual acontece do outro lado coa figura de Miguel de Unamuno. Miguel de Unamuno, un dos grandes autores, un dos grandes intelectuais da época, coñecido en Portugal a través da divulgación dos seus contactos con a revista Águia e a través da publicación do seu libro en 1911 por terras de Portugal e de España. Digamos que con estes tres autores conseguiríamos criar unha liña de contemporaneidade espiritual no principio do século XX ou no tránsito do século XIX para o século XX na Península. Os tres escreveron sobre o outro país, os tres se preocuparon por divulgar a súa obra no outro país e os tres foran, en maior ou menor medida, mediadores da obra dos representantes do outro país. Exactamente a mesma coisa acontece unha xeración posterior con autores como Ramón Gómez de la Serna, o amigo de Almada, ou o propio Fernando Pessoa, que nunca viajou a España, mas que escreveu até bastantes páginas sobre a realidade ibérica, sobre o futuro de Iberia, sobre unha especie de confederación espiritual ou cultural dos diferentes estados ou nações, mellor, que constitúen o espazo ibérico. Nese contexto en que moitos autores, digamos que tiveron unha participación activa neste diálogo peninsular, José de Almada Negreiros representa un papel principal e un papel fundacional, sobre todo porque foi o autor que teve un contacto máis activo, máis directo e máis prolixo con unha galaxia de escritores e de artistas do outro país, neste caso de España, como ninguén outro autor teve. Os anos en que Almada vive en España, en Madrid, entre 1927 e 32, son de facto anos centrais na formación da cultura española contemporánea. Son aquilo que José Carlos Mainer denomina a idade de prata da literatura e da cultura española, porque é un momento dunha efervescencia especial, exactamente porque conviven nese período varias xerações de autores, de escritores en activo. Ainda continúan nas montras das librerías en 1927 os libros dos grandes autores da xeración de 98, como Pío Baroja, Unamuno ou Azorín, moitos deles, de facto, reivindicados tamén na revista Presenza en Coimbra, a partir de 1927. Continúan tamén nas librerías os libros do propio Ramón Gómez de la Serna, cuxa presenza nas montras era moito frecuente. Continúan os libros dos chamados modernistas, isto é, simbolistas españois como Manuel Machado, Francisco Villas Pesa. Continúan tamén os poucos libros dos vanguardistas, dos primeiros modernistas españois, dos ultraístas. Penso en libros como Signario de Antonio Espina, como Hélices de Guillermo de Torre, La sombrilla japonesa de Isaac del Fando Villar. Están aínda quentes, digamos, en 1927 e, sobre todo, en 1927 temos a eclosão da grande xeración da poesía española da primeira mitad do século XX, que é a xeración de 27. Por tanto, cando Almada chega a España, convive con todo ese universo de autores, con todo ese universo de tendencias que se caracteriza pela súa heterogeneidade. Quer dizer, a pesar de os amigos de Almada Negreiros dentro deste contexto serem os modernos, ele convive con un medio cultural que está en completa efervescencia pelo diálogo e pela interacción entre todas estas correntes. De facto, poderíamos afirmar, como faz Sara Afonso Ferreira, que Almada vai a Madrid a procura dun tempo e dun lugar. O lugar sería a Europa e o tempo sería o século XX. Non é, por acaso, que en 1926, antes de ir para Madrid, Almada reflete sobre, na súa conferencia Modernismo, reflete sobre unha hipotética comparación entre o medio da arte en Portugal e en España. Há unha pasaxe desa conferencia Modernismo en que Almada refere que é interpelado por un enigmático joven autor español, que non sabemos quen é, e ao cual responde Almada, e paso a citar: "Creio non haber relación alguma entre artistas avanzados portugueses e españois. A arte en España non é a mesma coisa do que se pasa en Portugal. Se eu fose español, encontraría en España tudo en orden para cumprir os meus deberes de artista. O señor é que talvez o non saiba apreciar tan ben quanto nós. En Portugal o caso é outro. Non há nada.
é necesario inventar o propio meio da arte. Esa reflexión de Almada de 1926 da criación do meio da arte é unha referencia que, curiosamente, non é alleia a algúns dos seus colegas de Orfeo. Curiosamente, o propio Fernando Pessoa, unha década antes, nun texto sen data determinada, mas a volta de 1914, tamén reflete con un coñecimento moito menor daquele que Almada tiña sobre a cultura española, mas atrévese a refletir sobre a cultura e a diferenza entre o meio cultural español e portugués. Dice así, escreve así Fernando Pessoa: diferenza entre o género de cultura que há hoxe en España e Portugal. En España há un intenso desenvolvimento da cultura secundaria, da cultura cujo máximo representante é un homem de moito talento. En Portugal esa cultura non existe. Há, porén, a superior cultura individual que produz os homens de genio. E así non há en España hoxe unha figura de real destaque genial. O máis que há é figuras de grande talento. Un Diego Ruiz, un Eugenio Dors, un Miguel de Unamuno, un Azorín. En Portugal, há figuras que comezan na centella genial e acaban no genio absoluto. Há individualidades vincadas. A máis, há un fundo carácter europeu no fundo. En España, há un meio culto a mover, a influenciar, mas non há o homem que o mova. En Portugal, há uns poucos homens capaces, pelo seu valor intelectual, de mover o meio. Falta, porén, o meio culto que movan. É curioso pôr en diálogo estas dúas referencias, estas dúas citações de Fernando Pessoa e de Almada Negreiros en relación á falta, á carencia dun meio culto que mover, que dinamizar en Portugal e, sobretudo, facelo no sentido en que eles interpretan a existencia real do meio culto en España, como já disse, con grandes diferenzas, porque o Fernando Pessoa de 1914 descoñecía bastante da literatura, da cultura española, en cuanto que o Almada Negreiros de 1926 já tiña visitado Madrid, probablemente no segundo semestre de 1923, visitou a tertulia de Ramón Gómez de la Serna e já tiña tido varios contactos con autores, escritores españois á volta da revista contemporánea de Lisboa nos primeiros anos 20, tiña tido contactos con o pintor Vázquez Díaz, que visitou Portugal, tiña tido contactos con Tomás Borrás, escritor español, con a súa muller, a cantora La Goya, coa danzarina La Argentinita, unha das musas de Federico García Lorca. Quero dizer, cando Almada Negreiros visita Madrid, ele non é un descoñecido en Madrid e a cultura española, a cultura madrilena, se quisermos a cultura castellana, non é descoñecida para Almada Negreiros. Poderíamos até afirmar que Almada Negreiros consegue reunir a súa volta, ou ele sitúase no medio dunha galaxia de autores, de criadores completamente invulgar no contexto daquilo que poderíamos denominar o polisistema da cultura española. Quer dizer, provavelmente Almada Negreiros sería o estrangeiro menos estrangeiro no Madrid dos anos 20 e de principios dos anos 30, porque Almada estaba no centro dunha galaxia constituída pelos seus contactos, pelos seus amigos, por Ramón Gómez de la Serna, o representante dun mellor vanguardismo español, dun máis internacional tamén. Estaba en contacto con Jiménez Caballero, con o director daquela grande revista La Gaceta Literaria, que foi a revista que acolleu e que organizou a súa primeira exposición en Madrid e aquela que publicou as súas ilustrações e tantas colaborações con Ramón. Estaba en contacto con García Mercadal, un dos arquitectos máis importantes da xeración moderna en España. Estaba en contacto con Ortega y Gasset, de facto publicou algunhas capas, algunhas ilustrações para capas da revista de Occidente, da grande revista de Ortega, que 2 anos antes apenas da chegada de Almada a Madrid, en 1925, tiña publicado La deshumanización del arte. Por tanto, cando Almada chega, aquilo ainda está quente, digamos, non é? E en 1927
Temos en dicembro a fundación en Sevilla, mas que moito cedo, moito rapidamente pasa a súa actividade para Madrid da geración de 27, da geración de Federico García Lorca, que é tamén o último contacto desta constelación realmente espectacular de autores españois con os quais Almada Negreiro está en contacto activo e directo. Grazas e a través do traballo de moitos ilustres colegas e académicos, Ernesto de Sosa, Carlos Areán, Pablo del Barco, Manuel Correa Fernández, Zara Fratesi Vieira, Martínez Pereiro, Juan Manuel Bonet, Fernando Cabral Martins, Luis Manuel Gaspar, Carlos García, Sara Afonso Ferreira, o Vasco Rosa, moito recentemente, conseguimos já deseñar un mapa das relações de Almada Negreiros coa cultura española nos 5 anos en que viveu en Madrid. No entanto, podemos dizer que o panorama posterior non está así e continúa non tan ben definido quanto debería. O que quero dizer é que as relações que Almada Negreiros continúa ou continuaría ou continuará a manter con autores españois as súas ideias sobre o que estaba a acontecer en España, especialmente a partir de 1936, coa eclosión da Guerra Civil Española e o posterior período da posguerra e a mudanza radical que sofre toda a arte española, toda a literatura española, que pasa de manter unha liña quasi diría que exemplar de modernidade, pasa para unha mudanza radical e pasa para unha liña de traballo e de exposición pública completamente diferentes. Ese período continúa aínda por desvendar na súa totalidade. Poderíamos falar moito brevemente, por exemplo, do enigma que encontramos á volta de 1946. En 1946 é un ano moito importante nas relações tamén no período da posguerra en España, entre España e Portugal na materia cultural, porque un escritor español chamado Adriano del Valle, un escritor de segunda fila, digamos, un escritor con unha obra que hoxe ninguén só se encontra nas bibliotecas, non podemos encontrarla nas librerías, unha obra esquecida, probablemente en certo modo, digamos que razoablemente esquecida. Este escritor nos anos 40 foi un dos grandes patrões, dos grandes fundadores da cultura oficial do regime franquista. Este escritor, que foi o único escritor español, ten ese privilexio de ter sido o único escritor español que coñeceu pessoalmente Fernando Pessoa en 1923, pasou máis de unha semana, uns días aquí en Lisboa, pasou a súa lúa de mel e conversaba todas as tardes con Fernando Pessoa, a súa esposa debía ir pasear e ele, entretanto, ficaba a traducir poemas de Mario Sacarneiro con Fernando Pessoa. Este, Adriano del Valle, é un dos tantos escritores que faz unha viragem ideolóxica dificilmente explicável, poderíamos dizer hoxe, na perspectiva actual, fruto daquela esquizofrenia ideolóxica e cultural que tamén ten moito a ver con a España posterior, inmediatamente, sobre todo con a inmediatamente posterior á Guerra Civil. Este Adriano del Valle transfórmase nos anos 30 a partir de 1936 e especialmente a partir de 1940 nunha das grandes figuras culturais da cultura oficial española, da cultura do regime franquista. En 1946 temos Adriano del Valle en Lisboa, nunha das tantas viaxes que fez nos anos 40 e nos primeiros anos 50, por conta, digamos, do seu cargo. Ele tiña un cargo importante no Ministerio da Cultura, era director dunha revista de cinema chamada Primeiro Plano e tiña óptimas relações, entre outros, con Antonio Ferro, que era un bocado o seu equivalente e un amigo tamén de longa data. En 1946, e aquí encontramos un dos enigmas da recesión de Almada Negreiros en España na segunda mitade do século XX, en 1946, concretamente no día 3 de maio, Almada Negreiros ofreceu a Adriano del Valle en Lisboa un exemplar da Invención do Día Claro, un libro, dígase de pasaxen, que o propio Adriano já recoñecía ter. En 1923 escreveu unha carta a Adriano del Valle, a Fernando Pessoa, en que ele dicía un dos libros que eu teño portugueses e que eu gosto moito é a Invención do Día Claro de Almada. Pronto, Almada Negreiros volta a ofrece este libro a Adriano del Valle con a seguinte dedicatoria.
Por tanto, Almada Negreiros escribir en castellano. A Adriano del Valle, el primero que ha dicho, y entre paréntesis una data enigmática, 1912, sobre mi primero texto que se intitulaba El Eco, en frisos, Orfeo número 1, y cuya frase fue justamente: tiene atisbos de genio. Y por esto, antes de todo, yo soy el más reconocido de los amigos de Adriano del Valle. Esta enigmática dedicatoria de 1946, en que Almada recoñece que Adriano del Valle en 1912 já tiña recoñecido a Almada como un home de genio, faz que nos deparemos con un grande enigma, O enigma que parece, pelo menos con os dados que temos hoxe en día, non moito facilmente demonstrável que seja así. Vou aprofundar un bocadiño nos últimos minutos desta intervención neste asunto en concreto. É moito curioso porque nese mesmo día en que Almada escreve esa dedicatoria, escreve unha outra tamén para Adriano del Valle. Ofreceu 2 libros nese día, o outro exemplar de Pierrot e Arlequín, en que escreve a seguinte dedicatoria, tamén está máis nun castellano medio portugués: a Adriano del Valle, este ensaio de un pintor apasionado por el teatro. É moito curioso tamén confirmar que apenas un mes máis tarde, en 3 de junho de 1946, agora será Adriano del Valle quen ofrece un libro a Almada Negreiros con a seguinte dedicatoria. É, de facto, un exemplar do seu grande libro daqueles anos, Arpafiel, un libro neopopularista de poesía religiosa quasi, con o cual Adriano del Valle foi un dos grandes autores do regime franquista, vendía edições e edições, e nese exemplar ofrecido a Almada escreve a seguinte dedicatoria: para el gran pintor ibérico Almada Negreiros, cuyo valor universal profeticé en el año 1912. Dedico fervorosamente con toda mi admiración. É moito curioso paramos a refletir un bocado sobre esta data que les propoñen. 1912, Adriano del Valle a defender já o valor universal de Almada Negreiros e o seu genio já explícito. É moito curioso por varias razóns. A primeira é que, como todos sabemos, os frisos, os poemas foron publicados na revista Orfeo, como a propia dedicatoria tamén reflete. O propio Almada Negreiros indica, refere que esses poemas só foron publicados no primeiro número de Orfeo. É tamén curioso se tivermos en conta que Adriano del Valle en 1912 contaba con 17 anos. E o propio Adriano, nuns dos seus textos memorialísticos, recoñece que a súa paixón literaria comeza con 16 anos. Quer dizer que até os 16 anos prácticamente non tiña lido nada, traballaba na empresa do seu pai, era representante comercial, digamos, dos brinquedos moito populares na España dos anos 20, e o propio Adriano conta nun texto que ele facía unha viaxen de comboio, encontra un libro, comeza a ler ese libro, que era curiosamente un libro de Rubén Darío, e fica completamente apaixonado pela poesía e comeza, digamos, o seu interese. Por tanto, non parece moito provável que Adriano del Valle, con 17 anos, Almada Negreiros con 19, en 1912, cando apenas tiña publicado, se non me engano, unha ilustración no jornal, pudese xa ter manifestado esa vocación, digamos, ese genio universal de Almada Negreiros. A pesar de que, quer un, quer outro, en 1946, indican, referen esa mesma data nas súas dedicatorias. Qual podería ser a explicación, e non me estendo moito máis, a explicación para justificar isto? En 1946, Adriano del Valle, como já disse, unha das figuras capitais da cultura oficial do regime franquista. Ele visita moitas veces Portugal. Entre 1946 e 1952 ten pelo menos 4 ou 5 entrevistas importantes en xornais lisboetas. Nalgúnas desas entrevistas, digamos que Adriano del Valle comeza a reconstruir a súa propia memoria histórica en relación aos factos que ele propio protagonizou nos anos 10 e nos anos 20. O que quero dizer con isto? Quero dizer que, por exemplo, Adriano del Valle reconstrui a súa memoria en relación á súa proximidade con Fernando Pessoa,
Adriano del Valle, en 1923, coñeceu Fernando Pessoa. A seguir voltou para España, publicou un texto traducido por Rogelio Buendía, o primeiro poema traducido de Fernando Pessoa en España, mas a súa relación non parece que fose de facto moito estreita, acabou por aí. No entanto, o Adriano del Valle de 1946, que poderíamos cualificar como un Adriano del Valle heroico, comeza a dizer nestas entrevistas que ele foi de facto amigo de Pessoa, que era Pessoa que o ia procurar a ele para pasar as tardes juntos e traducir en Mario de Sacarneiro, e acaba, digamos, por reconstruir heroicamente con esta retórica do fascismo español dos anos 40 e 50, acaba por reconstruir esa memoria. Cualquier coisa de similar, penso que está de semellante, está a acontecer aquí nesta data de 1912. Probablemente o Almada, digamos, que entrase nesa especie de jogo de maneira ingenua do Adriano del Valle cando fala nesta data completamente prematura e completamente sorprendente. Uns dados máis que digamos, que acrescentan máis argumentos. Nesas mesmas entrevistas de 1946 dese Adriano del Valle completamente triunfal en Lisboa, ele refere, por exemplo, que ele foi o fundador da escola ultraísta. Non é verdade, ele foi un membro da escola ultraísta, mas non foi o fundador. Ele refere que autores como Juan Ramón Jiménez ou Unamuno apoiaban o movimento ultraísta. Unamuno daría un salto do seu túmulo, porque sempre detestou cualquier coisa que tivese a ver co modernismo. E o propio Adriano de 1946 acaba por definir o ultraísmo como o movimento literario máis importante de España no século XX, cual tamén non deixa de ser realmente unha opinión moito paradoxal, pelo menos. Por tanto, parece difícil pensar que esa data é real e parece máis fruto desa conversa heroica que podemos imaginar, talvez, entre Almada e Adriano del Valle. A partir de aí, a recesión de Almada Negreiros en España, vou a acabar, atravesa anos de bastante silencio. Digamos que a entrada oficial de Almada Negreiros na cultura, no templo da cultura española, que é a enciclopedia Espasa Calpe, non chega até 1957. Por tanto, en todos os suplementos que a enciclopedia Espasa Calpe publica a partir do ano 34, en que acaba de publicar a enciclopedia e comeza a editar suplementos anuais, até 1957 non aparece o nome de Almada Negreiros, o cual diz realmente moito pouco a favor do interese que a cultura española e os intelectuais que facían parte deste grande proxecto enciclopédico tiñan a volta da cultura portuguesa. En 1957 é Ángel Crespo, unha das figuras capitais do lusitanismo español, quen refere o nome de Almada Negreiros, e só en 1970 volta a aparecer o nome de Almada Negreiros já na necrológica que faz respecto á súa morte. Por tanto, apenas temos dúas menções nesta grande enciclopedia da cultura española á volta de Almada Negreiros. Guillermo de Torre, este sí, un dos fundadores do ultraísmo, en 1965, cando publica a súa monumental Historia das Literaturas de Vanguarda, unha obra con centenas e centenas de páxinas que ilumina todos os modernismos, casi diría que mundiais, porque inclúe informações sobre modernismos africanos, modernismos americanos, é prácticamente unha enciclopedia modernista, acaba por facer apenas unha única referencia, tamén sorprendentemente, á obra de Almada Negreiros, a quen coñeceu, non sabemos se directamente, mas pelo menos de quen Ramón Gómez de la Serna le falou e recomendou a súa colaboración. Pasamos para 1983, o ano probablemente da canonización de Almada Negreiros como pintor en España, ano en que a prestigiada Fundación Juan March de Madrid dedica unha exposición individual ao noso autor, e só será en 1994 cando o traballo de o Almada escritor comeza a ter algunha presenza nítida no medio editorial español, cando a prestigiada tamén revista Poesía, dirigida por Gonzalo Armero, le dedica un número monográfico en que aparecen numerosas traduccións da súa obra, información gráfica e documental. A partir de aí, en 1995, a editora Hiperión publicará La escena del odio en español, e só agora, moito recentemente, en 2008, coñecemos unha tradución de Nome de guerra para español, en 2008. Por tanto, parece que este destino de Almada Negreiros non se corresponde a este destino que
que parece un pouco o río Guadiana, que aparece e desaparece, non se corresponde coa importancia que o autor teve nesa constelación completamente invulgar, absolutamente mágica, da cual participou no Madrid dos anos 1927 e 1932. Esperemos que en próximos encontros en que possamos tamén falar sobre a presenza de Almada e a súa relación coa España, estes enigmas posan estar máis iluminados. Moito obrigado.